Vou ler un anaco do capítulo sexto de o meu libro As Troitas, miñas señoras, que publiquei hai anos, que o meu amigo Casares tivo a amabilidade de calificar de libro sabio coñón. Nos manuais que son, como non tiña que ser o libricho este que ter nas mans, amigo lector, si é que aínda non o botaches pola ventá, ao entrar no tema da troita, ceiban unha leria de mil pares de demos sobre os nomes científicos e outras miudezas biolóxicas dos salmónidos. Nós non podemos ser menos, e desbotados ou deixados para máis adiante os latins, velaí tes a nosa cabal clasificación científica da nosa amiga. Animal vertebrado, sen plumas, nin cuadrúpede, nin mamífero, e que vive nos ríos, lagos e regueiros. E que máis queres? Conche dicir que é animal, xa non o vas confundir cos teus amigos, ou polo menos cos máis deles. O de que é vertebrada vai en plan de aviso. Ten espiñas, e dígocho, para que non vayas cravar unha na gorxa cando as teñas no prato. O de que non teñen plumas é para que non busques a desculpa de que non picaron porque non as había, que marcharon voando. Non é cuadrúpede, é dicir, non ten patas. Podeslle botar a man sen medo a que che dea un couce. E como tampouco non é mamífera, perdes o tempo se lle chamas mamonas ás que non pican e non enganchan. Pouco podo engadir xa que ti non saibas da caste da troita. É do xénero lizgairo, da familia comellona, da especie bonitiña e individuo agudo. Ten algunhas variedades e eu estou aquí para testificar que a variedade máis lucida, máis gorda e máis grande é a que ti pescaches no teu río. Pero quizáis haxa unha excepción, dispensando. Era moito mellor aquela outra, aquela grande que se che escapou naquel día. Non te acordas? Aquela si que era a troita. Ía sair nos periódicos retratado con ela, pero a moi bulebula perdeuse no derradeiro esforzo. Para entender de troitas, compre ante todo saber que a troita se perde pola boca e se salva polo ollo. As troitas morren de famentas, pero nunca de miopes. A vida da troita é unha rifa entre o instinto de comer e o instinto de desconfiar. Se non teñen motivos para estaren desconfiadas, mesmo son quen de morder o seu rabo, pero a pouquiño que desconfíen, cuspen canto teñen na boca. E podía che dar un par de probas.